Moi boa tarde a todas e a todos. Benvidos a este luns 16 de xuño, último luns do Ateneo deste curso, pero por ser o último non nos vamos a poder poñer tristes, xa que agora teremos máis tempo para facer actividades como a que agora lles propoño. Unha viaxe a Londres, ao Londres de 1760, onde James Watt puxo un mercado á máquina de vapor. Este feito desencadenou a primeira revolución industrial, que non foi só industrial, foi tamén unha revolución moi social, porque naqueles lugares onde tiñamos alta actividade industrial, produciuse un fenómeno moi bonito a nivel social, que foi a práctica reducción da escravitude nesas zonas, porque o traballo de forza que antes facían animais ou persoas, de repente fano máquinas a costes inferiores e temos unhas persoas liberadas con un montón de cerebros máis preparados para formarse. Ademais deso, podemos ver outros indicadores sociais como a esperanza de vida, que de repente nos sitios industrializados sube. A taxa de mortalidade infantil desplómase. E de repente parece que temos un caldo de cultivo estupendo como para crear moitísima máis poboación. Nesa época houve un boom exponencial de persoas, pero, por outra banda, tivemos unha altísima detracción de recursos da terra. E a terra, pois, nalgún momento, aliñado con este boom poboacional, cada vez esta presión ibase incrementando. Pero que pasa? Que daquelas nadie se preocupou en que quizáis estábamos vivindo por enriba das posibilidades de recursos materiais, de recursos hídricos e de recursos enerxéticos. Que sucedeu tamén? Que o carbono que se necesita para obter a enerxía, que antes estaba en fases condensadas, transferiuse a unha fase gas, a atmosfera. Incrementouse a concentración de CO2 e retívose moito máis calor na atmosfera. Que sucede con todo isto? Pois o que vedes hoxe, que a temperatura a día 16 de xuño temos 34 grados de máxima, que é un fenómeno moi raro. Neste senso, neste contexto, vemos que temos unha problemática moi difícil de abordar e que precisa de moitos perfiles diferentes para, digamos, examinalo e ver que facer a nivel humanidade neste reto que se presenta nas próximas décadas. Para iso temos hoxe aquí a Juan Casares Lón, natural da Coruña, é licenciado en Química pola Universidade de Santiago de Compostela, na que obtivo o Premio Extraordinario. É doutor en Química pola UAB, pola Universidade Autónoma de Barcelona, e en Enxeñería Química pola Universidade de Salford, en Reino Unido. É catedrático en 3 universidades, en Sevilla, en Cantabria e en Santiago de Compostela, e, como saben, nesta última, na institución académica máis importante de Galicia, foi rector. Tamén foi assistant professor de Enxeñería Química na King Fahd University of Petroleum and Minerals en Arabia Saudí e tamén tivo actuación no ámbito industrial. Traballou na compañía Tudor e tamén foi técnico superior na Empresa Nacional de Electricidade. Xa no ámbito máis administración pública, foi presidente da Comisión Técnica de Informática da Xunta de Galicia, director do CESGA, do Centro de Supercomputación de Galicia, e tamén foi director xeral na Consellería de Medio Ambiente da Xunta. E tamén foi o creador de Meteo Galicia, algo que lle gusta remarcar porque considera un gran fito na súa carreira. Xa cara ao presente, nos últimos anos, foi membro da Comisión do Pensamento do Consello da Cultura Galega e membro do Consello de Dirección do Wessex Institute of Technology de Gran Bretaña. E moi recentemente foi nomeado no capítulo español do Clube de Roma. Sen máis pola miña parte, creo que temos unha persoa máis que autorizada para comentarnos que opina acerca de crear novos futuros e que opina do que ten que ser a gran transición. Non temos tempo de pararnos moito porque moitas cousas temos para falar hoxe sobre isto. Comenzo con esta frase para decir que nós non temos unha bola de cristal, nós non temos capacidade de predicir
prácticamente nada, pero sí que temos capaz de imaginarlo, e moitas das cousas que imaginamos transfórmanse ao seu debido tempo en algo real. Por lo tanto, este debería de ser o título da conferencia, o título do libro de Maja Goepel, que titúlase The Great Mindshift, que representa o cambio de mentalidade necesario na sociedade na que vivimos hoxe en día. Porque necesitamos cambiar. Non, estamos inmersos nun cambio. Como veremos, non é a primeira, nin a segunda, nin a terceira, quizáis a cuarta vez que estamos inmersos como especie nun cambio destas dimensións, pero elo non lle quita importancia. E vamos a falar precisamente do espírito deste tempo de cambio que estamos a vivir. Chegaremos máis longe, naturalmente, que quedarnos os antecedentes. Temos unhos antecedentes, eu reflicto aquí dous obras, en realidade. Unha obra que convírtese no libro máxico da Conferencia de Naciones Unidas sobre os retos de desenvolvemento da humanidade de 1972. 50 anos despois, exactamente, a traducción é a galego de dita obra, que foi unha ilusión feita realidade pola miña parte. E despois outro libro descoñecido, porque hai libros que teñen atención da xente que son especiais, pero hai outros que tamén son especiais porque este foi recollendo de xeito non oficial, pero ca aprobación oficial dos resultados desa conferencia. O libro dos límites do crecemento foi o que introduzo o debate na conferencia de Estocolmo, e o libro de Only One Earth foi o que mostrou o resume da conferencia en base ao libro anterior. Only One Earth é, como digo, un libro esquecido prácticamente do mundo da realidade, pero que daba interpretación por parte dos miles de asistentes á conferencia, a primeira conferencia da ONU sobre o desenvolvemento humano. Onde estamos? Pois estamos no cambio dende a era moderna, do que durante moito tempo foi un sistema que diría Zygmunt Bauman unha sociedade sólida. Estamos movéndonos hacia unha sociedade líquida que ninguén mellor que el o expresou no seu momento con palabras. Foi o gran sociólogo en moitos sentidos do século pasado. O problema que vivimos, de repente de que todo parecía que iba ben, a que estamos notando que moitas cousas que soportan a vida na Terra non están funcionando como debieran en maior ou menor medida. As denuncias, a primeira, a Primavera Silenciosa, a obra de Rachel Carson, que chamou a atención sobre a incapacidade de xestión dos resultados de investigación da ciencia básica por parte da tecnoloxía, e concretamente ca fabricación de pesticidas, herbicidas, biocidas, nunha palabra como diría ela, como diría Rachel Carson. E a nosa incoherencia. Eu a traigo aquí porque eu rebélome contra estas cousas. Eu a traigo aquí porque vou a falar dun caso dun pesticida, non existía nos tempos de Rachel Carson. Todos os 12 exemplos de pesticidas que ela utilizaba e que ninguén tiña
analizado dende o punto de vista da toxicidade, resultaron ao final máis ou menos canceríxenos. Mais, nos últimos tempos, pois, seguiron producíndose estes, como os insectos cada vez hacíanse máis resistentes ás accións humanas, pois cada vez os produtos que se utilizaban eran máis tóxicos. Este así dá a historia dos pesticidas. Eu o traigo, non pensaba incluílo, pero outro día veu un amigo, máis que amigo, que me trai unha folla informativa, por suposto non está asinada, non ten ningunha referencia se é unha institución, se é unha empresa, o que se informa a todos os vecinos que entre os días 14 de enero e 15 de febrero de 2025 se procederá a realizar trabajos de aplicación, escoiten con atención, de limitadores de crecimiento, un moi potente herbicida entre os puntos kilométricos tal e tal da AP53, aquí, nas aforas de Santiago. Todos os lunes, martes, mércoles, xoves, ata final da aplicación. Os traballos se executarán esos días nas seguintes zonas da carretera, pero o que me resultou máis duro é que o produto utilizado está inscrito en el Ministerio de Agricultura, Pesca e Alimentación como Roundup Ultra Plus. Número de registro é un número de registro. Non pode ser. Ademais, pon aquí en Santiago de Compostela a 13 de xaneiro de 2025. Dixen, non pode ser. Non pode ser, porque no ano 2015 hai 10 anos a Organización Mundial da Saúde e concretamente a Axencia Internacional de Análise contra o Cáncer, pois resulta que declarou este produto, o glifosato, este limitador de crecimiento, para non decir herbicida, como probablemente canceríxeno. E, polo tanto, que estaba casi no máis alto da escola, unha esencia extraordinariamente garantista, para chegar a ser, probablemente, pasou casi que todos, pero lle quedou un aspecto que non foi concluinte no estudio do carácter canceríxeno do glifosato, que outro é o nome, a marca oficial. Digo de verdade, eu dixen, teño que contarlo, porque isto demostra a nosa incoherencia. Seguimos utilizando. Bueno, pois, uns días despois, esa mesma persoa que anda moito polo monte, atopou outro. O produto é outro produto de outra marca, porque este Roundup é un produto de Bayer Agro, a máis importante empresa fabricante de pesticidas e de todas estas cousas química de Europa. Antes non era así. No ano 2015 era de Monsanto, quizáis a industria química máis importante dos Estados Unidos, pero se llo vendeu. Se llo vendeu consecuencia de que tivo que pagar varias veces ata 2.000 millóns por xente que desenvolveu linfomas no Hodgkinianos polo uso do glifosato. Entón, desístose del, o mercamos nós, e o fabricamos e o vendemos nós. 10 anos despois de que existía o convencemento de que aquilo non debía utilizarse, moito menos libremente, porque aquí non
non hai ninguna a nota informativa que leen, e outro din, marca con unha cruz que é tóxico, pero non din nada máis, non din nada do produto, non ten nome de eu atopei ca marca, atopei o nome da empresa que o fabrica, pero o fabrica porque durante anos un lobby de fabricantes de pesticidas leva pleiteando ca Unión Europea sobre a conveniencia ou non de prohibilo. Entón, a nosa incoherencia, a nosa absoluta incoherencia. E o seguimos utilizando, a saber cantos máis. Eu atopei algún máis que acaban de prohibir, pero este caso é que é un caso porque foi un produto que leva utilizándose dende hai 30 anos. É dicir, que isto non é novedade. É como a historia do DDT. A historia do DDT que traigo aquí un envase producido anos despois de que se prohibiera nos Estados Unidos e que non o veredes ben, pero é coñecido para todos nós que pon ZZ. E dito ZZ, todos sabemos quen o fabricaba. E fabricaba unha loción contra os problemas de chinches, estas cousas na cabeza, con DDT, para frotar ben, para incorporalo ben dentro do organismo. Entón, moitos anos despois de que coñecerase que era un produto altamente tóxico, eu atopei coas cosas digamos, do baño na casa de meu sogro. E por iso guardei, o teño aquí. O lavei moitas veces, e purifiquei e tal, e non se trata de traer aquí un produto velenoso para traerlo. Pero é certo, vivimos un cambio con moitísimas incoherencias. Vamos a ver moitas, bueno, algunhas máis a partir de agora. E ademais é que esa palabra máxica que se inventou a mediados dos 60 e a partires dos 60, que é a globalización económica, pois o único que nos trouxo foron crisis, tuvimos a gran crisis de 1992, tivemos a crise de, bueno, 73 a primeira, se lle deu un carácter político que non tiña, 1992, 2008, todas as crisis, aumento da violencia. Cada vez temos máis conflictos, máis guerras. Non temos menos, temos máis guerras. Cada vez máis mortos. Xa non vamos a falar de Darfur ou de Sudán ou da República Democrática do Congo, todas dirixidas, orientadas dende os países máis poderosos. Podíamos falar, por suposto, tamén de países fallidos como Kosovo, como Libia, como estas cousas, Irak, que antes eran países autoritarios, probablemente os que os dirixían, pero eran países que tiñan unha estrutura, aínda que non fora a que nós, na nosa cultura, aceptábamos, existían. E agora son estados fallidos. Pero ben, un aumento da pobreza e unha acumulación correspondente da riqueza. Hai 50 anos decíase que o 20% da poboación era propietario do 80% das riquezas do planeta. Agora é que o 5% da poboación é propietario do 90% da riqueza. É dicir, é que vivimos incoherencia pura, permanentemente. Eu solamente atrevo a utilizar os datos que están publicados en todos os sitios, porque non trato de convencer a ninguén do que ten que ser. Pero teño aquí, para mostrar a nosa incoherencia, outro dato. Estes son unhas estadísticas mensuais que publica a IEA, que é a Axencia Internacional de Enerxía. No mes de febreiro,
A produción de electricidade, a xeración de electricidade de combustibles fósiles se aumentou un 10,2% con respecto ao ano anterior. E o gas natural, 8,8%, que o gas natural é outro combustible fósil. É dicir, vivimos un cambio sobreimpreso de nada sobre unha constante manteñemento dunha situación herdada. Porque, aínda que, digamos que a nosa sociedade, e veremos que é unha sociedade que está a moverse con un problema moi serio, que é unha terrible aceleración. A veremos inmediatamente a continuación. Pero, vemos, resultou moi difícil, e tuve que ir a buscar os datos desagregados, que a produción eléctrica de fontes renovables reduciuse en 2,1%. E digo, onde estamos? Contanos cosas que despois non se corresponden. Estamos inmersos en esa situación de permanente dúbida. Eu son optimista, pero costame moito traballo serlo. Pero senón non estaría en casa chorando, porque que íbamos a facer? Non temos nada que facer con situaciones como estas. Pero os límites do crecemento que dixen que é os antecedentes, o traballo pioneiro, o que sae, ese é o modelo. Traballaron con 5 variables, soamente. Poboación. Foi o primer traballo que pudo facerse porque había ordenadores capaces de resolver un problema tan sinxelo como 5 variables. Eran poboación, recursos non renovables, alimentación, capital, que dividían en 3, capital industrial, capital agrícola e capital de servicios, e contaminación. Esas 5 variables. Nada máis. E con iso construíron ese modelo tan complexo que ven aí, as líneas discontinuas, o que marcan é algo moi importante. O sistema, o planeta Terra, está cheo de interconexiones. Como estamos nós temos infinidade de sistemas dentro do noso organismo, que cada un deles non dá vida. O conxunto deles interrelacionados é o que nos permite estar hoxe aquí a todos e disfrutar da calor, se pode decirse eso. Os resultados. Isto foi para eles casi a perdición. Os resultados do modelo. Do caso base, porque plantexaron 12 casos. Dos 12 casos que plantexaron, resolveron as 100 e pico ecuacións diferenciais e sacaron eses datos. Un grupo de persoas do MIT, da Enxeñería de Sistemas. E sacaron esos datos. E esos datos que permiten ver? Pois permiten ver como está no ano 1970 crecendo desmesuradamente a poboación do planeta. Que permite vernos? Estamos todavía moi altos no tema de recursos, de reducción de recursos naturales. Pero se vos fixades todas as curvas, e agora vamos a verlos con número concretos de problemas concretos que tenemos agora, son exponenciais. E cando pasamos un límite, se produce unha caída de sentido da curva potencial. E os crecementos son máis lentos e os declives son moito máis marcados. Isto é o que descubren. Os acusan de maltunianos porque decían que había que poner freno a unha situación que era que ao longo dos primeiros 60 anos do século XX a poboación duplicárase. O que non imaginaban e que ninguén lles iba a escoitar e 30 e tantos anos despois
volveu a duplicarse. E pasamos de 1.500 a 3.000 e a 6.000. Agora xa estamos chegando aos 8.000. Vamos máis lentamente, pero seguimos a mesma dirección con respecto á poboación. E o mesmo con todo. E, sobre todo, os poderes políticos, os poderes fácticos, e mesmo a prensa botouse en riba deles. Isto non podía ser certo. O mundo iba ben. E moito máis xente do MIT que deberían de saberlo, que eran unha panda de incapaces, era un equipo de 17 persoas de todo o mundo que traballaron durante 18 meses en atopar primeiro datos históricos e segundo en executar isto porque os medios, mesmo os medios de entón, eran moi limitados. Pero vou poñer agora a continuación unha serie de información actual. Aquí temos unha curva de tendencia. Os 50 últimos anos no que respecta á perda de biodiversidade. Aí tenemos o que sucede coa poboación de vertebrados. Pois disminúe de 100 a 40, pois menos de 40 ou 30, pois vemos como está caendo. E tenéis ao lado outra táboa IUCN, a máxima axencia de seguimento de conservación de natureza mundial, e aí tenéis os datos onde estamos xogando con iso que Elizabeth Kolbert denominou a sexta extinción. E para estar preocupado. Pero disto non fala casi que ninguén. E se o comentamos aquí, eu sinto a obligación de ter que faceros este outro feito. Aquí estamos agora mesmo. Internet nos marcou o camiño de que xa estamos cambiando. Que non debe sorprendernos, e vamos a verlo dentro de un par de minutos, como non debe de sorprendernos de como son as cousas, porque pasaron xa 3 veces antes e estamos na cuarta cambio. O problema é a rapidez con que están a ocurrir. Pasamos en 1987, cando comenzaba prácticamente o TCP/IP, a interconexión das comunicacións, e fomos multiplicando primeiro por 30.000, despois por 1.000, multiplicando por 1.000, e de 2007 a 2017 por 500. É dicir, de repente estos son unhos números que se seguimos así, os números van a ocupar o noso sitio, porque xa non queda sitio para ter en conta estas cousas. Estamos en ese proceso acelerado. Dun tema que agora comeza a falarse. E seguro que a todos os resulta interesante, porque refírese aos materiais críticos e ás terras raras, que hoxe é algo que está en... Pois, se mirades, todos están crecendo exponencialmente. E poño aí as cifras, porque, en algúns casos, son extraordinariamente rechamantes. Porque se seguimos así, recursos non renovables. Non podemos seguir crecendo exponencialmente neles. Algo tenemos que facer, algún cambio se ten que producir na sociedade, e iso é o remate da miña intervención, dentro de un ratiño, pois isto temos que adaptalo dentro do cambio. Pero isto non pode seguir así. Non pode seguir así porque isto é necesario. Pero agora, o que os vou contar é moito máis, a meu entender, preocupante. Aquí temos o consumo enerxético eléctrico. Este está sacado dun traballo dunha das grandes revistas internacionais de Nature,
do ano 2018, e reflicte como está cambiando exponencialmente tamén o consumo enerxético do mundo das TIC. Claro, por poñer un exemplo de algo que nos soa moito agora, que son os centros de datos. Un centro de datos normal, tirando a grande, necesita unha potencia asociada, estamos a falar de deceas de miles para correr estes programas que agora estamos diseñando. Estamos a falar de 5 gigavatios de potencia. Para alguén que non este afeito a estas unidades, a maior centro xerador de enerxía de España foi ata poucos anos atrás a central térmica das Pontes, que tiña 1,4 gigavatios de potencia, e que un tercio deso iba para a central de arriba da Alcoa, que necesitaban enerxía para a fundición, para os electrolisis do aluminio, da alumina. Entón, agora, un centro de datos, esas naves que están en sitios remotos, que son a nube, propiamente dita, necesitan moitísima enerxía. Isto supondrá un novo esforzo para unha bella, conceptualmente falando, red eléctrica española. Vai ser un reto, porque estou falando de un, pero cantos? Eu, polo menos, escoitei de 3. Estamos hablando de gigavatios que están funcionando as 24 horas ao día, 7 días a semana, continuamente, consumen millóns de litros de auga ao día. De refrigeración, porque todos eses procesadores quéntanse. É necesario, para mantelos funcionando sen averías, unha refrigeración terrible. Bueno, pois isto hai que poñelo en riba da mesa. Porque temos que buscar a forma de ser máis eficientes. E podemos, cando queremos, podemos. Eu digo, con todo, durante moitos anos, a lámpara incandescente, o rendemento dende a materia primaria, chamárase carbón, ou chamárase gas, ou chamárase... era dun 1%. De cada 100 aproveitábase unha unidade de enerxía para prestar un servizo de iluminación. E de repente, hai uns anos, multiplicamos por 8 o rendimento. Claro, podemos decir, non era moito, pasamos de 1 a 8%, que a iluminación LED, pero foi un salto de multiplicar por 8. Moi importante. E o podemos facer con tantas cousas que non se fan. Ninguén pensa que unha das solucións ao problema é mellorar a eficiencia dos sistemas que temos. Non se pensa. Claro, a xente sabe que temos que poñer bombas de calor en vez de poñer aparatos de gas natural. Pero todo o mundo, como de momento non o mandan, ninguén está pensando en poñer que melloraría moitísimo o rendemento. E como iso todo, é dicir, non estamos centrando en resolver os problemas, estamos en tirar para adiante, en fuxir hacia adiante. E non é unha boa política, dende o meu punto de vista, dunha forma de razoar. E chegamos á última destas transparencias que quería mostrar, porque vivimos, lles guste ou non a algúns, nun planeta finito. Quizáis algún lembre a fotografía que fixo un astronauta do programa Apolo,
cando estaba dando voltas á luna esperando a recoller aos seus compañeiros, e fixo unha que chamase Earthrise, o amancer da Terra dende a luna. E ali se ve o que somos, a centos de miles de kilómetros, unha mota. E esa mota é o que nos define que non somos infinitos, que somos finitos e que temos uns límites físicos que non podemos saltarnos por moito que queramos agora perder o tempo conquerindo Marte para poder ter ali unha base da que disparar para matar os enemigos dende longe. Nada máis que para eso. Onde seguimos facendo a gran incoherencia europea. Os 800.000 millóns que estaban reservados para facer a decarbonización, os vamos utilizar ata o ano 2030 en comprar armas. É dicir, iso somos nós, é a nosa cultura, a nosa parte da civilización. Sacamos 800.000 euros que tiñamos para un... Claro, que vou decir? Eu creo nesto e, polo tanto, ou polo menos penso que o camiño acertado, é dicir, vamos a decarbonizar. Agora xa non. Agora vamos a mercar armas, que cando nos entreguen sai 2 ou 3 xeracións máis mortíferas que as que nos venderon. Pero o conglomerado industrial militar hai que darlle de xantar. E, polo tanto, eles necesitan ter máis e máis e máis e máis e máis. Non sabemos queñes son, sabemos que sobre eles mandan os gobernos, uns poquitiños, nada máis. Pero é o que sabemos, é un mundo de nebulosas. Ninguén sabe exactamente onde están e o que fan, pero van vendernos miles de tanques, agora que se demostrou que os tanques non sirven xa para a guerra moderna, pero venderánnos miles de tanques e cousas desas. Os límites planetarios. Os límites planetarios xa estamos fora de control nalgúnas cousas. No tema de biodiversidade, se seguimos con esa curva descendente, estamos perdidos. Xa estamos moi fora. Somente a mitade da parte verde é a parte onde estamos medianamente ben. Pero o tema do nitróxeno e do fósforo é unha barbaridade. Está completa, os fluxos están completamente fora de todo control. Os fertilizantes, moitos de produtos de limpeza, moitos de... Todo isto dá de resultado pois que estemos fora. O cambio do uso do solo, vemos aí, xa estamos no amarelo. Xa estamos no amarelo bastante avanzado. E pasar a línea discontinua de fora quere decir que non temos ningunha certeza. Se hai incertidumbre entre o verde e o amarelo, porcentaxe que máis ou menos se pode calcular e se pode decir vamos ben ou non vamos ben, estamos demasiado lonxe do límite, debemos de achegarnos ali, xa estar na parte vermella e decir estamos completamente fora de control. E parece que non se din. E os que quedan en blanco é que non hai datos. É casi que mellor. Porque se isto é o que sabemos, pois, cos datos que temos, pois, non, eu non digo casi que mellor, porque non, pero esta é a situación, este é o problema. Agora, o problema que temos no cambio. É posible, sí que é posible cambiar. E iso é o que a mí me interesa chegar aquí. Porque os cambios, todos os cambios, estos son os cambios biolóxicos, a curva logística dos cambios biolóxicos. Durante un tempo o sistema está estable, en expansión, pero máis ou menos estable, inicia o cambio e colle velocidade o cambio. Porque o cambio arrastra
a propia motivación humana. Entón, a xente, vamos a mellorar. Convencidos que vamos a mellorar, pois todos. Pero despois chega un momento que se estabiliza. Porque nós non estamos crecendo toda a vida. Crecemos durante un tempo da nosa vida e bastante rápido. E despois, como moito, nos desenvolvemos, no mellor dos casos. E ese é un tempo no que, dentro do punto de vista físico, aparentemente quedamos como estábamos. Ben, pois isto vamos a ver o que vos decía antes. Isto é o cambio durante os últimos 100.000 anos. O primeiro, a idade de pedra, as civilizacións primitivas, a idade moderna, e onde estamos agora, que é a fase planetaria. Onde xa todo é global, xa todo é a fase planetaria. Onde estamos? Ese punto máis ou menos sinala, non tuve moita man cando puxen, que o tiña que poñer un pouco máis á dereita, pero máis ou menos estamos por aí. Si son 100 anos, xa estamos onde remata a interrogación, máis ou menos. Vamos a decir, estos foron cambios históricos. E por que se produciron? Por esa capacidade que temos de desenvolvemento cultural. E máis e menos, que a velocidade con que transcurre a nosa capacidade de racionalizar, a nosa capacidade de pensar, de reflexionar, de todas estas cousas, son velocidades máis poderosas que as que corresponden á evolución biolóxica. A evolución biolóxica, centos de miles ou millóns de anos, dá resultados ao longo prazo moito máis seguros. Pero non podemos esperar, porque somos como somos, e, polo tanto, temos que vivir con eso. E, polo tanto, vamos a ver como a historia humana foi transformada. Soamente temos mudado a escala das abscisas. Soamente. Hemos posto unha escala logarítmica, en base 10. Entón, se observades, eses cambios que se alongaban ao principio e que agora se acortan, se cambiamos a base logarítmica, pois se van axustando ben, conservando na imaxe que foi a 100.000 anos, 10.000 anos, 1.000 anos, agora a 100 anos. Vemos que se axustan ben a estas curvas logísticas típicas da bioloxía. Pois, a organización social seguiu este cambio. A tribu, a cidade-estado, a nación, o planeta. Pero tamén a base económica. Caza e recolección, agricultura, industrialización, globalización. Pero tamén a comunicación. Linguaxe, escritura, imprenta, internet. É dicir, non estamos nun cambio nunca visto. O que pasa é que agora o estamos facendo máis rápido. E, polo tanto, estamos en risco de cometer maiores errores, pero tamén de aproveitar máis as oportunidades. Entonces, como vedes, isto ten sinais. O crecemento do comerzo fai un século 70 veces, de repente, o comerzo aumenta, e, polo tanto, de repente, hai as dúas guerras mundiais do século XX que non tiveron, a pesares dos centos de guerras que, sobre todo en Europa, estivemos matándonos uns a outros durante ano tras ano, durante séculos e décadas, o establecemento de Nacións Unidas. Teño que decirlo, que tedes que perdoar que aquí sexa eu un pouco partidista, eu creo firmemente en Nacións Unidas. Creo que ten unha eiva, unha gravísima eiva, que é o Consello de Seguridade, que haberá que modificar, pero hai que ter en conta que cando
se pon en marcha no ano 48, tiñamos o problema dos dous bloques e estas cousas, e un tiña que frenar a outro para o tema da guerra nuclear e esas cousas, pero eu creo, porque é o único sitio onde se sinten, a pesar, están sentados xuntos, a pesar de discutir, de enfrentarse de todas as cousas, todos os países do planeta. É o único sitio planetario. Todos os demais non o son. Todos os demais son de parte. Están agrupados de parte. O único sitio onde están todos é Nacións Unidas. Por lo tanto, deberíamos de cuidarlo. Tivemos secretarios xerais que foron extraordinarios e tivemos secretarios xerais moi dócios. Agora temos un secretario xeral vilipendiado por todos, e, na miña opinión, magnífico. Mas isto non todo o mundo pensa como a min, e, por tanto, eu estou reflectindo aquí unha parte moi pequeniña da audiencia para decir isto. Esas sinais, pois as temos todas aí, tedes que perdoar que algunhas, todas me permitín poñer entre paréntesis o que eu pensaba que eran os problemas de cada un deses aspectos que eu contemplaba aí, e poñerles nomes. Eu tiña outro nome para a globalización económica, aí, entre paréntesis, para reflectir o que para min era, pero non quero que quede por escrito, non teño problema en decirlo, pero non quero que quede por escrito porque non fai ben. Decir, o circo de Davos, pero non quise poñer a palabra do circo de Davos, ainda que para min é un circo, e, polo tanto, non quise poñerlo. E o cumio da terra, pois sí, porque os rebeldes de Seattle que impediron que se fixera a reunión que iba a destrozar a ruptura de aranceis aos países en vías de desenvolvemento que aprobarase en Qatar na reunión anterior da Organización Mundial do Comercio, en Seattle iba a volverse a poñer todo tipo de aranceis. Cando non se estudia a historia, pois a historia se repite e agora estamos a vivir a estupidez. E non temos os rebeldes de Seattle que conseguiron parar a reunión e foi o levantamento da sociedade civil en Seattle, que foi capaz de pararlo. Para moita xente pasou desapercibido, pero foi importantísimo, porque non foron quen lle sorprendeu tanto o levantamento que hubo en Seattle de tanta xente en contra daquelo que non se celebrou esa reunión do mecanismo de comercio. Non tivo lugar. Pero, por iso, permitidme, o de Davos é que non ten nome. Non sabía que poñerlle, e lle puxen uns acomodados, porque son os que van ali a recibir instruccións de aqueles que non foron elexidos por ninguén, pero son os que mandan. Entón, os que foron elexidos, algúns, van ali, non sei para qué, probablemente para aprender como se hacen esas cousas, de como facelo, porque resultame imposible que a xente teña esa capacidade. Pero esta, perdón, porque eu non teño verdades absolutas nunca, e moito menos para meterme en aspectos que non son. Estas son as forzas que provocan o cambio. Ese cambio que estamos agora mesmo, esa curva logística, iso é o que forzan o noso cambio. A poboación, o crecemento económico. Decía este home que non chegou a gobernar cando estaba facendo campaña xa nas eleccións presidenciais americanas, que chamábase Robert Kennedy, que lle decía aos asistentes ao público en xeral que o PIB o mide todo, menos aquelo para que vale a pena vivir a vida. O mide todo, menos o importante. Entón, naturalmente que
non podo estar máis de acordo co que decía este home, pero seguimos rixíndonos por él. E todavía en un mundo finito, o que non pode existir é unha medición de algo que é infinito. Porque por dogma temos que creer que temos que crecer un 3%. Si crecemos máis, temos inflación. Si crecemos menos, temos desempleo. Diz algúns. Eu non comparto esa opinión. Pero eu non estou en contra do crecemento económico, sempre e cando vaya asustado ás outras variables que, como veíamos no modelo de Meadows e compañía, unhas variables que influyen nesas decisiones. E o que temos que buscar o equilibrio, eu non estou meténdome nun terreo que eu non domino, que o tema dos decrecementos, estas cousas, que creo que cando menos é importante que se fale delos. Creo que o mellor a solución non está ali, pero creo que é importante falar diso. E a estagnación, estas cousas, creo que é importante falar delo. Pero eu non teño coñecementos para discutir con ninguén sobre estas cousas. Ben, agora chega, todo está moi ben, pero que nos ofreces para o futuro? Pois rutas, e cada un pode elexir moitas rutas, pero eu escollín estas do traballo do Telus Institute, que pareceume, primeiro era o Stockholm Institute, agora en Estados Unidos é o Telus Institute, que recollen 3 grandes alternativas. Estos son alternativas. Podemos seguir ese camiño. Si tedes ocasión de ler os límites do crecemento, veredes que o que fixeron ali foi plantexarse que sucedería se descubrimos moitísimos máis recursos renovables. Pois como é un parámetro, o parámetro move, en vez de ter un declive no ano 2050, o teremos no ano 2075. Pero se todo o demais non lle tocamos, e vou darvos un dato. No ano 2022, con motivo do 50 aniversario, a directora xeral de sistemas dunha das grandes consultoras en Estados Unidos, das grandes consultoras do mundo, que KPMG, das grandes, meteu os datos actualizados a 15, 16, 17, non os que utilizaron nos anos 68, 69, 70 Meadows e os colaboradores, e lle resultou que os 12 casos que estudiaron eles estamos no caso base. O caso base era relevante, o único era que de algún xeito se movían, pero tiñamos un problema. Íamos ter un gran declive moi importante. Por tanto, aquí hai plantexados unha transición, un cambio, que eu chamo ecocomunalismo, que quere decir que rompemos esa estructura global a que vamos e traballamos en unidades sueltas, ou un novo paradigma. Falaremos dese novo paradigma. O mundo convencional, o que estamos, ou ben forzas do mercado, que parece que nestes momentos é o único que paga a pena pensar por que é onde estamos. Non vou decir que a mí me guste, pero é onde estamos. Nungos sitios son forzas de mercado, o que dixo, adiantado o seu tempo, Adam Smith, 1769, non me lembro moi ben. 1776, sí, non me lembraba ben do ano, e que a oferta e a demanda. Movémonos con esas cousas
Xa estou rematando. Bueno, non estou rematando, pero vou rematar. E as políticas reformistas que son cando a oferta e demanda non é suficiente e hai que acudir a papá Estado. Claro, iso sempre que temos crisis. Cando van as cousas ben, ninguén acude a papá Estado para resolver os problemas. Pero cando os problemas van mal, acudimos a que se busquen solucións no que los resolva. E a barbarización. Alguén podía pensar, bueno, isto é por poñer o extremo oposto. Non. Porque ese mundo seguro se atopa e cada vez máis en máis lugares da Terra. É dicir, eu me pecho en torno a mi realidade, me armo ben e que veñan a pelexar comigo. Sexan emigrantes, sexa o que sexa, pero a mí que non me movan. E por iso aparece aquí. E o vamos ver dentro de un momento o que representa cada un deles, como vedes, o mundo de contradiccións ese que vivimos. Ese das forzas de mercado, desregulamos todo. Durante moito tempo non fixemos ese atrevemento que se fai, esa chamase modernización, ese proceso, ou ben seguimos políticas reformistas, o crecemento económico o controla o Estado, en certa medida, medidas de compromiso social, ambiental, pero sempre dun xeito moi difícil de implementar porque o que manda é a outra parte. A barbarización. Ese mundo seguro é defender intereses, nada máis. Pero eu creo que está demasiado frecuentemente, non se menciona, claro, pero está nas políticas que se fan en máis e máis sitios, sempre asociados a gobernos autoritarios, algúns deles que van ben, e decimos, que ben van estos, claro, pero que estes non se poden mover de aí porque lles va a vida, que ven non sei que, que ven non sei cantos, pero isto que nos leva pois é a repetir o mesmo, os favorecidos e os desposeídos. Non van a protexendo os intereses previos. E desto imos ver o drama. Crisis, o cambio climático. Como son tantos xa os citei ao principio, o volvo a poñer aquí para que todos os veamos, pero isto é o que hai. Onde queremos ir? E todos decimos. Esa operación de brillante, de propaganda e de xestión que foi a Conferencia de París do ano 2015, foi un éxito tremendo das relacións públicas e da política exterior de Francia, pero Kyoto poñía exixencias coercitivas. En cambio, París deixou liberdade aos países de seguir o camiño que lles parecían máis acertados. E así vemos como nos van a descarbonización e todas estas cousas. Porque, claro, como todo queda en mans de aqueles que teñen moi boa vontade, pero que os acontecementos do día a día os levan a facer cousas totalmente diferentes do que dixeron, pois esa é a realidade. Os obxectivos de desenvolvemento sustentable. Isto é unha liña de traballo que deberíamos de seguir. E pusimos unha data, fomos por riba, fomos uns superoptimistas. Dixemos, isto lle chamamos a Xenda 2030. Estamos tan lonxe, que o único que desespera saber que estamos tan lonxe, porque non había vontade no fondo de facelo.
en algunha das cousas sí que o estamos facendo. No libro dos límites de crecemento xa aparecen estas cousas. Por primeira vez, o parámetro de contaminación era o CO2. Entón falábase da choiva ácida, do SO2, de outras cousas. O primeiro foi este, que dixo, atención ao CO2. E non era a primeira vez que se hablaba, dende que Eunice Foot, na metade do século XIX, falou dos problemas de quentemento de determinados compostos, ata Svante Arrhenius, o premio Nobel, que escribiu un libro dicindo que se siguen as cousas como van, a finais do século XXI vamos a estar 5 grados por encima de temperatura. E todo o mundo dixo, como é posible? Fixo todo un razoamento. Escribiu na Philosophical Magazine do British, xa non me lembro o nome completo. Bueno, pois ali falou o Svante Arrhenius, bueno, o Gallá non se hubiera quedado corto, que se quedara moi longo, pero xa veremos. Esta realidade, a realidade que puximos un marco a Xenda 2030, cumprimento de 17 cousas imprescindibles. Decía o libro dos límites do crecemento, trai a evolución da captura das baleas. Magnífico, unha páxina magnífica do libro, con texto e fotografías. É extraordinario o libro, porque va vendo como imos esgotando todas as especies de baleas, dende as máis grandes ao principio, e cada vez íbamos reducindo, e cada vez tiñamos barcos máis sofisticados que cazaban, e cada vez como íbamos collendo capturas máis pequenas porque íbamos facendo desaparecer unha especie. Bueno, este é algo inventado por min, pero é o que é a realidade hoxe en día, o da baixo. Pero onde estábamos no ano 2002? O ano 2002, o mundo convencional era casi todo. Non tiñamos feito nada no ano 2000. O cambio da Terra foi un shock pouco aproveitado. Solamente aproveitado por Kyoto no 97, pero nada máis. E ademais, non nos botaron a axuda os países que tiñan que apoiar aí, sobre todo os Estados Unidos. 20 anos despois, isto xa é coñecido. Onde estábamos? Hai 20 anos despois. Pois, xente convencida de que debíamos de movernos hacia este novo paradigma, pero empezaban a aparecer os mundos seguros e disminuía, polo tanto, tamén o mundo convencional, porque o límite do 100%, ese, de momento, non hai ninguén que o salte. Onde estaremos? Pois eu xa non son capaz de poñer onde estaremos. E certamente, a min gustaríame que estiveramos no círculo inferior, pero xa non estou tan seguro. Porque está... É a realidade. E hai que decir que non a esa realidade. E hai que forzar as cousas. Eu non son quen de conseguilo, pero hai que facelo. Isto solamente, porque temos que modificar. Agora xa remato. Me queda dous, nada máis. Bueno, pois isto era onde teríamos que estar agora, o verde, e o vermello marca, pois, por onde andamos. E isto non é por onde as tendencias dicen que imos seguir. Entón, claro, pois, isto son moi malas noticias. Porque non estamos traballando. Non estamos... Como debemos de vivir? Bueno, pois, esa pregunta que facía hai 2000 anos Sócrates, pois, o benestar, destruímos a sociedade do benestar para construir algo novo.
e de repente dimos pasos, a meu entender, para atrás. Pero seguimos falando de benestar porque todo o mundo lle gustaría vivir nesa situación. Esta non é a última, pero a penúltima. Esta é unha pregunta a todos vos. Esta é unha pregunta a todos vos, que non quero que me respostedes, que a pensedes. Porque esta é unha das claves de como facer o cambio de paradigma. Hai moitas máis cousas que non imos falar delas, pero esta é a pregunta, canto é suficiente para cada un de nós? E mentras non resolvamos esa pregunta, non va haber ese cambio de mentalidade do que fala Maya Göpel en su libro. Mentras non sexamos capaces de poñer freo, e remato con este exemplo, teño que parar outras cousas, porque hai moitas cousas que para axudar a facer o cambio de paradigma, pero non vou entrar, porque esta é moi importante. Esta é moi importante. Parece unha pregunta sinxela, pero non é unha pregunta sinxela. É unha pregunta que plantei e todos nós somos capaces de interiorizar incoherencias na nosa maneira de pensar. Vou poñeros un exemplo como públicamente se fai isto. Xa estou, xa rematei. Deixo esta pregunta aquí, pero solamente poñer un exemplo, porque gústame sempre utilizar datos. Hai unhos meses, o señor Trump, chamarse de algún xeito, sacou unha táboa de aranceis. A Europa puxoñes un aranceis sobre dous produtos moi importantes para nós. O acero e o aluminio. Moi importantes porque refírense á industria pesada, á industria de cousas materiais, de cousas. Non foi al azar, non creo que o que fixera por facelo. E cal foi a resposta da Unión Europea? Está nesa gráfica. A resposta da Unión Europea e quedouse tan tranquila cando a dixo en público a señora von der Leyen, que cada vez dice menos cousas interesantes e menos cousas valiosas. Dixo, nós imos castigar os americanos con 3 cousas. Aranceis nas motos Harley Davidson, que veñen a decirnos a nós de móviles o que ten que ser. A segunda, os pantalones Levi's. Non, estou falando totalmente en serio. E a terceira, o whisky Bourbon. Dicimos, pero isto, van falarnos a nós de whiskies, van a falarnos a nós desto. Isto está na extravagancia. Nos lle poñemos aranceis a xente de ali que poden pagalos, que poden asumilos as industrias da extravagancia, do luxo. En cambio, eles nos poñen aranceis en cousas que nos fan dano, que o acero aluminio. Iso demostra de que non estamos facendo as cousas ben. E non podemos sempre mirar que o malo é Trump. Neste caso, deunos unha lección. Non por a brutalidade do que fixo, sino polo feito de que nos respondimos dun xeito. A resposta foi terrible. Eu, cando vin, dixen, estamos tolos. E, ademais, puxo cifras e dixo ali tanto. Eu non creo que o Bourbon sexa o whisky que se bebe nos bares de Europa. Pois non creo, pois algúns venderán, pero os pantalones Levi's, pero hoxe en día se hai marcas e fabricantes que xa o fan moito mellores que eles. E si lle poñemos, da igual, os usarán eles e listo. E despois a Harley Davidson. É que o mundo é ao revés. E por iso esta pregunta, esta gráfica, que é unha gráfica real, pero esta pregunta que temos que facernos todos nós é a que nos ten que mover a facer o cambio.
quedo con moito que contar, pero vos pido disculpas por lo moito que falei demais. Moitas grazas. Moi ben, pois, bueno, dado que o aplauso foi moi longo, parece que o interés foi moi potente, Juan, parabéns por eso. Nada, vamos a intentar tamén ter certo coloquio, non sei se, seguro que todos vos tedes moitísimas preguntas, pero, bueno, algunha, por favor, intervencións máis ou menos sintéticas. Alguén ten preguntas? Boas tardes, moitas gracias pola charla. Quería intervir agora porque nos últimos comentarios que fixo sobre Trump e a política de Trump dos aranceles, eu creo que evidentemente hai moito que falar de Trump, non? Sí. Pero parece moi interesante porque sin poñer freno á globalización, sin poñer freno a este intercambio absurdo de mercancías, de bens, de un sitio para outro, creo que hai que facer, non? O resto balas de fogueo, non sirve para nada. E Trump, pues, claramente, pues, estaría axudando a mitigar o problema mitigar o problema do cambio climático. En ese sentido, hai outras locuras, evidentemente, que se podían falar aquí, que non teñen sentido, pero a globalización e además sería unha forma de proteger o emprego local, non? Sí, claro que o tema de emprego, eu non cheguei, o tema de emprego, o tema das migracións, é un tema que temos en riba de nós, porque creemos que a nosa cultura é a mellor, porque creemos que a nosa maneira de enfocar a civilización é a maior e non respetamos o resto das culturas por sistema. Claro, quen é o principal fabricante de cobalto, o principal extractor de cobalto do mundo? É a República Democrática do Congo, que levan dúcias, casi que centos de miles de mortos na parte oriental, que é onde están as minas, porque os exércitos de mercenarios que paga Occidente están ali protexendo a produción do coltán, que é tan importante para sacar o cobalto, que é tan importante para a economía desenvolvida. Por lo tanto, é dicir, non nos paramos a pensar. Eles pediron aos grandes fabricantes de tecnoloxía que deixaran. Non poden deixalo. O problema agora ven porque están aprendendo. E África é o continente esquecido por nós, por a nosa civilización, totalmente esquecido. Van crecer en población de 1.800 a 4.000 millóns para o ano 2100. E despois sorpréndenos que teñan que deforestar, porque teñen que producir moita máis agricultura para dar de xantar a toda esa xente. E, polo tanto, perdemos un sumideiro de carbono. Claro, pero é que nós nos desentendimos completamente. E cando o informe Meadows fala de controlar, de planificación familiar, de todas estas cousas, ábrense as carnes nos países europeos e nos Estados Unidos, porque aquilo va contra todos os dogmas. Como eso de... Claro, eu me lembro deste de Mahatma Gandhi, cando dixo era totalmente certo,
que o home ten produtos suficientes, estou a falar do tema da gráfica, para o seu benestar, pero non para cubrir as súas extravagancias. Hoxe en día, o mellor xa non podía decirlo, porque a poboación era 20% da actual, e, polo tanto, había espazos para dar de xantar a toda a xente. Pero, claro, como temos tanta prisa e tanto de facer as cousas, pois buscamos unha medida que se salte e matamos as solucións da química biolóxica, dos insectos que se comen os insectos. E o que facemos cos pesticidas é matalos a todos. E, polo tanto, cando sae unha cepa resistente, xa non hai nada que facer. O único, como se resolve? Como a industria química de biocidas ven funcionando é o seguinte. Unha cepa que empeza a reproducirse sen problemas ninguns. Multiplicamos por 10 ou por 100 a toxicidade do próximo. Entón, aseguramos que os matamos. Pero quedan sempre, algún queda. E este é o camiño que ven seguindo a política con respecto aos pesticidas. Todos eles terminan, claro, que demostrar a causa do efecto leva moito tempo, porque as enfermedades non sempre, salvo o caso da leucemia, non sempre se reflicten rapidamente. E como non se reflicten rapidamente, costa moito traballo demostrarlo. E por iso tardan tanto tempo en demostrarlo e siguen funcionando durante tantos anos, porque o mellor tarda como todo vai, os disruptores hormonais, todas estas cousas van acumulándose no fígado e todas estas cousas non van saindo ata que de momento saen. Os 2.000 millóns destos dos linfomas que tiveron que pagar Monsanto a dúas persoas que foron afectadas por eles. Por iso Monsanto que fixo foi así, os europeos que somos así de inteligentes, pois o collemos. Moi ben. Moi ben, pois non sei se hai algunha man por aí máis, algunha intervención máis. Se non, bueno, gustaríame a min tamén facer a última. Gustaríame saber a túa opinión si crees que a nivel político se está tomando en serio a saúde do planeta realmente, que é do que vimos a falar. Non. Rotundamente non. Rotundamente non. Non temos... O problema é que eu creo na boa vontade da xente, pero o problema é que cando hai que adoptar medidas e medidas que poden parecer nalgún momento que son ríxidas, porque estamos índonos en tantas cousas completas. Claramente, o ano que ven probablemente xa estemos no 1,5%, probablemente no ano 30 estemos en 2 grados de temperatura máis, a ver cando estabilizamos, porque se seguimos cada vez producindo máis enerxía eléctrica con combustibles fósiles, iso único que demostra é que non estamos seguindo as nosas propias normas que establecimos, porque hai poderes fácticos que están por riba deles. Iso é o que a mí me saca de quicio. E por iso temos que ser optimistas, non podemos deixarnos levar por a depresión e decir que isto non se pode. Non pode ser. Temos que ser... A sociedade civil é unha das claves. É unha sociedade civil diferente, probablemente, que non está ideologizada por posicións do século XVIII ou do século XIX ou de tal, que non están nese sentido, que están en buscar outras cousas. Pero eu falaría deso, pero é que me mata este. Deixámolo así, entón.
simplemente, bueno, pois... ten razón, Agradecerche o teu tempo, Juan, agradecerche tamén a túa conferencia. Foi un placer. Como hoxe é o último luns no Ateneo, pois tes un obsequio, pero máis grande do habitual. O sea, que moitas gracias. Moitas gracias.